Rosa García amosa os seus relatos do habitado no Museo do Gravado de Artes, exposición que inaugura os actos de celebración das bodas de prata do Centro Museístico de Ribeira. A cultura protagonizou a xornada do sábado coa inauguración da primeira exposición que recala no Museo do Gravado de Artes neste 2026. A artista Rosa García e os seus relatos do habitado protagonizaron esta estrea, que tamén se converteu na primeira actividade da programación deseñada para conmemorar o 25 aniversario do Centro Museístico de Ribeira. O director do Museo do Gravado de Artes, Pastor Rodríguez, afondou na exposición de García formada por 37 obras e dividida en 3 series, impares, Domus Domina e Bosques e Mareas. Mensaxe que construe un territorio e que a memoria vai modelando no seu movimento. Desacordar e lembrar. As mareas son ese perpetuo movimento, o construir e o deconstruir, un lugar de memorias e de esquecemento. A pensar nos lugares que habitamos, a memoria e o refuxio, pero tamén ás veces nos leva ao desacougo, a indeterminación e nos abre as novas perspectivas de pensamentos. Parabéns, Rosa. Quien destacou a originalidade formal e conceptual de García. Tamén estivo na inauguración da mostra a deputada de Cultura, Natividade González. Na súa intervención destacou a obra da artista e a capacidade de facer reflexionar que ten esta mostra, amosando o gran talento que hai en Galicia. Ademais de felicitar os responsables do Museo do Gravado de Artes polas súas bodas de prata. Parabéns que tamén transmitiu o director territorial da Xunta na Coruña, Severino Álvarez. A autora de relatos do habitado afondou no proceso de creación das obras e o seu obxectivo, e a presidenta da Fundación Museo de Artes do Gravado e a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, pechou o acto invitando a xente a coñecer as obras de García e a reflexionar con elas.